Boa tarde, Viveiro, boa tarde, benvidos á 37ª Mostra Folclórica Internacional de Viveiro. Comentamos fai un momento con algún da organización que nos iba a decir en 1979, cando isto empezou, que hoxe en día estaríamos aquí. Pero ahora xa apostamos por outras tantas máis así e logo haberá que deixar o paso ás novas xeracións que vayan incorporándose. 37ª Mostra Folclórica Internacional. Por aquí vai pasar o folclore do mundo, a cultura do mundo, de Rusia, de Brasil, de Taiwán, de Serbia, de Indonesia, tamén de Logroño, de Lorca e naturalmente de Viveiro. E con Viveiro imos empezar. É o grupo anfitrión, Grupo Vaguas da Terra. Onte tuvemos a primeira mostra, esta mostra folclórica, que era daquela infantil e juvenil, donde os máis novos dos rapaces e rapazas viveirense enseñaron como é que se van formando día a día, hora a hora, ano a ano. Os grupos Pizunza, de Deiña e as Cantareiras son a promesa solemnemente esta mostra folclórica internacional de Viveiro. Benvidos.
As cousas da técnica. Empezamos con Viveiro, remataremos con Viveiro tamén, como corresponde ao seu grupo anfitrión, e agora vamos xa cos grupos que van desfilando diante de nós para mostrar-nos o folclore do mundo. En tempos Rusia parecíanos algo tan loixano e con tantas barreiras. Hoxe en día esas barreiras foron desaparecendo, ao menos algunhas, e tan loixano non está porque se achegan a nós a través dos medios de comunicación e agora mesmo físicamente. Veñen do norte de Rusia, de Arcángel, seu grupo Druzhba. Este grupo son xa veteranos, naceron no ano 1964, están formados por alrededor de 250 rapaces e rapazas que se dedican a recoller e espallar a música e a danza do seu país. Teñen entre 17 e 22 anos, empezando no Palacio dos Pioneiros, e foron distinguidos no ano 1997 como grupo exemplar da xuventude. Nesta primeira intervención, cada grupo dos que participan na mostra terán dúas partes, dúas intervencións, na primeira e na segunda parte, a segunda xa como despedida. En esta primeira parte do grupo de Arcángel Rusia ofrecennos dous temas: Cruzar o río e Culleires de Rusia. En Cruzar o río este é unha canción tradicional rusa de Arcángel, a cidade capital do seu país. A canción conta a historia dun pequeno río que non tiña ponte, só había unha pequena barca para poder cruzalo dun lado a outro. Os rapaces querían ir á festa, os rapaces arregláronse para facelo, pero as rapazas non puideran. Entón, os rapaces, bueno, as cousas da vida, os rapaces axudan as rapazas para que poidan cruzar o río e poidan ter festa conxunta como Deus manda. E a segunda, Cucharas de Rusia, Culleres de Rusia, é unha música tradicional rusa tocada con cucharas. Grupo Druzhba, de Arcángel, Rusia. ¿Qué? Aquí viene el sol. Carajo, non me des as gracias, non me des as gracias. Ahora no puedo, Antonio. Ya se lo digo yo. Si ven Marga... que veño ahora, porque teño que facer unhas cousas ainda e... Mentre non deixe todo completo, non pode.
De Rusia a Brasil. De Brasil ven o rancho da saudade os provincianos de Brasil. Puro folclore, nada que ver cos carnavais, que é o que temos a imaxe que se nos pega en primeiro lugar de Brasil. Isto é verdadeiramente puro folclore como corresponde a esta mostra folclórica internacional. Son folclore tipo gaucho, bueno, a fin de contas Brasil é un país inmenso que se presta para ter un folclore variadísimo. Van nesta primeira intervención ofrecernos Negriño do Pastoreo e logo contos, lendas e cantigas. Grupo Rancho da Saudade, os provincianos do Brasil. Sí, creo que son de danzas que recoger lo que pasa, no sé si es la montaña de Lugo, creo que sí, eso creo que digo. Creo que la música.
Representación do Brasil. De Brasil estamos afeitos a un folclore trapetista, colorista, fortísimo. Creo que acabamos de ver un aspecto verdaderamente inédito a lo menos para nós, pero que valiosísimo polo que a variado folclore se refire. De Brasil a Logroño, a Rioja, que ven a continuación. Pero antes lembrar que estamos na edición número 37, somos o festival máis antigo de Galicia. A partir de aquí apareceron Coruña, apareceu Ourense, Viveiro avalou a Coruña e Ourense para que entraran en CIOF, na Confederación Internacional de Organizacións de Actos de Folclore, que está reconocida pola UNESCO, polas Nacións Unidas, como entidades propias de promoción de folclore. Seguiremos a falar do tema, porque, vale, ainda que non sea un número redondo, porque sempre se fala dos 30, dos 40, levamos 37
17. É un número tan redondo como para calquer outro para facer un suma e serie. Veñen agora os de Logroño, son dos grupos máis antigos do folclore español. Teñen 72 anos de vida. Está integrado en FACIDE, na Federación de Asociación de Coros e Danzas de España. Compóñeno alrededor de 100 persoas con seccións infantís, juvenís e de adultos. Veñen a ofrecernos en esta primeira intervención dúas pezas. A primeira é a Jota de Briones. En La Rioja existen moitas outras, pero a Jota de Briones, recollida por o grupo de danza de Logroño hai moitos anos, é unha das máis vistosas daquela autonomía. É La Morenita de Zarratón. É un combinado de danzas de Zarratón composta por o mestre Eliseo Pinedo, que se ten calificado como unha xoia musical. Nela os homes danzan con paus, as mulleres fan con castañolas, establecéndose entre eles unha pugna para ver quen baila mellor. Grupo de danza de Logroño con Jota de Briones e La Morenita de Zarratón. Oggi non mi copio. No, que va, muchas gracias, de verdad que no. No, estamos acostumbrados, gracias.
representa a Logroño, a La Rioja, coros e danzas de Logroño, e a continuación un grupo que ven da terra milenaria, da terra ignota, da terra máis descoñecida
descoñecida aínda da China, algo que nos sona sempre tan lonxano e descoñecido á vez. Yuk Dance Company, que vende de Taiwán, vai nos ofrecer dúas pezas do seu folclore tradicional. Na primeira, titulada Las Verdades, lembra que os reis na antigüedade sabían apreciar o valor da boa música, da boa danza, e entón potenciaban a existencia na súa corte de bons bailarines, de bons músicos. A elegancia dos bailarís nesta primeira das intervencións revela un pouco o encanto do baile cortesán que aquí reproducen a continuación. E logo os heróis, os bailaríns, a parte de danza, aprenderon artes marciais e mostran a vos unhos movimentos fortes. A beleza das artes marciais é increíble e vale a pena aprecialas nesta demostración. Grupo que ven desde Taiwán, Compañía de Danza Yao. Son, en primeiro lugar, As Verdades e logo os heróis. No, esta debo recordarte. Bien. Sí.
Vaya suba de leches. Vaya suba de leches. Un jack. Se xa de por sí calquer grupo dos que tamén un contraste, en si mesmo un contraste, aquí vamos de contraste en contraste porque Viveiro, Rusia, Brasil, Logroño, Taiwán e agora Lorca. Digamos que aportamos grupos da casa para non para contrarrestar, para poder comparar mesmo a variedade do riquísimo folclore que a fin de contas son milenios de vida reflectidos no xeito de disfrutar, de comportarse e de vivir. E agora os coros e danzas de Lorca. De Murcia teñen habido moitos grupos a esta mostra e unha querencia especial, unha afinidade especial entre Vaguas da Terra e as terras de Murcia. En este caso, coros e danzas de Lorca. E van nos ofrecer nesta primeira parte Malagueña de Dos e Parrandas de Loleco Mole.
Estou rentado de estar sentado. Quizáis sexa o folclore a mellor demostración de que a vida sigue. En Lorca houve unha gran traxedia fai un par de anos e os de Lorca cantan coa alegría de sempre. E agora veñen os de Serbia coa traxedia fortísima sufrida en aquela rexión. Creo que foi en 1986 en este escenario houve un grupo numeroso yugoslavo de rapaces e rapazas e moitas veces teño me preguntado que pasaría con toda aquela xente, con toda aquela boa xente dedicada ao folclore coa traxedia que sacudeu aquel conxunto de países. Bueno, pois hoxe veñen de Serbia, o grupo de Serbia que cada ano en Serbia fan un concurso de danzas tradicionais e elixen o mellor grupo do país. Este que agora ven foi elexido varias veces o mellor grupo do seu país. Ten participado en festivais de toda Europa. Naceu en 1974, son alrededor de 40 persoas e van a ofrecernos en esta primeira manifestación súa dúas danzas, a danza do este de Serbia e unha danza do suroeste. A segunda é unha danza, dicen, pagana, bueno, unha danza para pedir choiva, unha danza para pedir choiva no tempo en que máis o necesitaba o campo, sería no brao. En fin, que toda a terra e país e a todos nos preocupaban as mesmas cuestións, a choiva, os temporais, a colleita, os mozos e as mozas, a vida, en fin, veñen o grupo representante de Serbia. Son os teus. Non havia sido essa coisa. More
formación de Stari Musa Nova de Serbia. Veña a continuación o último grupo dos que desfilan por este escenario na súa primeira parte. Completamos a programación con Krida Budaya, que veñen desde Indonesia. A interpretación desta primeira parte titúlase Esprado e é unha danza de Papúa. Resulta que vannos a reflectir un anaco, un aspecto da vida das xentes de Papúa durante os tempos en que os xefes tribais se elexían entre varios candidatos e en ocasións producíase a morte de algún destes ou de todos os candidatos. Así era de cruenta a elección. Esprado, Papúa, é o grupo Krida Budaya, representa a Indonesia e pecha a primeira parte desta mostra folclórica internacional.
Poi, vediamo se... Foi a representación de Indonesia e agora, por puro contraste tamén, volvemos a casa para mellor valorar o que temos, sabendo que o que é noso está á altura de calquer país do mundo. Por eso Paguas da Terra vai nos ofrecer agora dúas pezas tradicionais do seu repertorio. Son Verbas Garimosas e a Muiñeira de Chantada. Dúas pezas entre si tamén moi diferentes. Verbas Garimosas é unha danza pousada, de enamorar, casi danza de salón, e a Muiñeira de Chantada é unha máis vibrante, de romería, é unha peza que pode ser considerada patrimonio inmaterial da humanidade galega. A fin de contas é a peza máis internacional. Así, Verbas Garimosas, Muiñeira de Chantada, Paguas da Terra é o intermedio da mostra folclórica internacional. Gaiteiros de Paguas da Terra e agora mesmo grupo de danzantes masculinos e femeninos Paguas da Terra.
oposición. Podíamos decir aquilo de esos son os nosos poderes, pero os nosos poderes son esos, e tamén vos estando aí, porque se non estuveredes aí, non tiña razón de ser unha mostra como esta que leva 37 edicións funcionando. E entón aproveito para, no nome da organización, dar as gracias ás entidades que son vitales para que algo así aconteza. Gracias especiais ao Concello de Viveiro, sempre apoiando a mostra folclórica. Gracias á Xunta de Galicia. Gracias ao Ministerio de Cultura e Educación. E agardamos moito da nova Diputación Provincial de Lugo. Gracias a todos os presentes. E seguimos, e agora ven Rusia, e ven o representante de Rusia, que son o grupo Druzhba de Archangelsk. Dous temas, as fermosas de Rusia, un danza tradicional, e logo un baile de cosacos. Comeza a segunda parte.
os provincianos do Brasil, que nos están dando unha imaxe, que nos van dar de novo unha imaxe inédita do folclore brasileño, moi en contacto cos gauchos argentinos. As súas intervencións nesta segunda parte son o show de Xula, Chotes Carreiriño e Menina do Vale, Rancho da Saudade, os provincianos do Brasil para despedirse.
Despedida da delegación do Brasil nesta mostra folclórica internacional. E chegan os de Logroño, o grupo de danzas de Logroño, unha homenaxe ao viño, lógico, isto que se trata. É a contradanza de Briones. O día que se traslada o Cristo a ermida, van os mozos a bailar. Na danza aparece a figura do cachivirrio, que quere congratularse cos danzantes ofrecéndolles viño da súa boca. Termina a danza coa figura do castillo e con vivas ao Cristo e o povo. Contradanza de Briones, despedida do grupo de danzas de Logroño.
Está dando la posibilidad. Un poquito, molestar. Estamos escribiendo. Foi a despedida do grupo de danzas de Logroño e veñen a continuación a compañía de danza de Taiwán tamén na súa despedida. Van nos ofrecer o Festival de Celebración en Taiwán. Ali a maioría da xente ten como fe, como crenza Buda e é moi importante para o seu espírito. Nesta celebración mostran o maior aprecio polo seu Deus, rezan para que as súas familias e o seu país sexan felices e prósperos. Este baile amosa a enerxía, a alegría, reflectindo o carácter positivo dos habitantes de Taiwán. Compañía de Danza de Taiwán e o Festival da Celebración.
tradicións milenarias rendidas ao uso do folclore nunha celebración religiosa tradicional e ao servicio tamén de todos nós. Veñen agora a despedirse coros e danzas de Lorca, segunda das súas intervencións, e nela Malagueña de la Zarzadilla, Parrandas de la Toba e Jota de Lorca. Son coros e danzas de Lorca. ¿Vamos a dar una vuelta?
Serbia, quedanos Serbia, Indonesia e Viveiro para rematar. Os de Serbia nesta segunda intervención van nos ofrecer dúas danzas. En primeiro lugar, a danza dos xitanos de Serbia, que se bailaba por parellas precisamente para establecer millores relacións entre rapaces e rapazas, e a danza Kosek do sudeste de Serbia, na memoria do zar Dušan, e da que dicen que é moi emotiva e emocional. Danza dos xitanos e danza Kosek do sureste de Serbia. Para despedirse, grupo Stari Dušanovac.
Despedida agora do grupo que representa a Indonesia, Krida Budaya. Son universitarios, grupo formado en 1983, teñen 60 membros e cada 2 anos dan unha especie de volta por Europa como unha especie de reválida para demostrar que están millorando cada día un pouco máis. Van a lanzar un baile do oeste de Sumatra. Recollen algúns aspectos da súa cultura utilizando un pequeno tambor chamado indán e os platos expresan a alegría das xentes cando recollen unha colleita froitosa. Grupo Krida Budaya de Indonesia.
Saudamos. Sí, saudamos moi especialmente a un colectivo de indonesios de Viveiro. Non sabía que o había, parece que é un colectivo moi importante dedicado a tarefas de pesca. E por aquí están atentos á actuación e que van a reunirse cos membros do grupo que participaron nunha cena de irmandade, e nunca mellor dito, nunha cena de irmandade tan lonxe do lugar da súa procedencia. Os nosos mellores saludos. E imos a rematar con aires, lóxicamente, de Viveiro, pero pedindo, como sempre, que ao final permanezades nos vosos asientos uns minutos máis para a tradicional entrega de agasallos aos grupos que participaron. Chamaremos a unha parella de cada grupo participante e as autoridades presentes, que pediremos que suban ao escenario representantes do Concello, da Deputación, da Xunta de Galicia, do Parlamento de Galicia e do Congreso dos Diputados. Pediremos que suban a axudarnos na entrega destes agasallos. A despedida, lóxicamente, igual que o comenzo, Vaguas da Terra, grupo anfitrión, que leva por todo o mundo o nome de Viveiro, a cultura de Viveiro, pero tamén que fai que toda a cultura do mundo pase por Viveiro a través deste escenario que xa se ten aberto 37 veces e moitas máis que van a vir. A despedida, Vaguas da Terra, grupo de baile e grupo de música con aires de polka. É unha peza tradicional e que prácticamente se toca ou se interpreta en todas as mostras, pero que sempre sabe a nova. A veces renovanse os componentes, os gaiteiros, os grupos de baile, e se non se renovan é igual, sempre sabe a nova, porque cada vez a vemos dun xeito diferente. Aires de polka para rematar, pero ainda volvemos.
Misión cumprida. Remata a nosa viaxe polo mundo enteiro a través da música, a través do folclore. E agora imos a proceder a un ritual habitual sempre no remate das mostras folclóricas, que agasallos, entrega de agasallos aos grupos participantes. Subirá unha parella de cada grupo para recibir ese agasallo que lles lembre que tal día como hoxe estiveron en Viveiro na Mostra Folclórica Internacional. Pedimos que nos acompañen as autoridades presentes para facer entrega deses agasallos, así que pedimos que nos acompañe María Loureiro, alcaldesa de Viveiro. José Manuel Balseiro, secretario do Parlamento de Galicia. Las clases es mi trabajo, Jaime Olano, deputado no Congreso dos Deputados español. Nava Castro, secretaria xeral de Turismo da Xunta de Galicia. Fue gente que te venía para ayudar a probar. La gente es de buena. Me gustaba la regla. Mariña Gueyunde, xefa territorial de Educación, Cultura e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia. José Manuel Llanes Gil, con moitos anos alcalde de Trabada e agora membro do Grupo de Goberno da Deputación Provincial de Lugo. E Vicente Prieto, director do Instituto Social da Mariña na provincia de Lugo. Recíbeos Mari Carmen Chipe, Mari Carmen López Gómez, directora da Mostra Internacional de Viveiro desde a súa fundación. Imos chamar a cada súa parella representante dos grupos que actuaron nesta mostra, así que en primeiro lugar pedimos que suba unha parella que representa o ensamble Druza de Arcángels, Rusia, representantes de Rusia. Entreguelles o agasallo, a peza de sargadelos que ven para esta mostra María Loureiro, alcaldesa de Viveiro, así como tamén os agasallos que acompañan a mostra. Reciben do resto das autoridades presentes os agasallos complementarios, digamos. Reciben productos de Viveiro, reciben agasallos que nos entregaron as firmas colaboradoras e a peza especial da Mostra Folclórica. A continuación chamamos o Grupo Krida Budaya de Indonesia. Que tiñan unha propia do seu país aquí presente. Grupo Krida Budaya de Indonesia, que reciben de todas as autoridades presentes estes agasallos. Están perdidos. Tienen el idioma, no saben dónde van, dónde vienen. Xa poden ir subindo membros do Stari Dusanova, o grupo de Serbia. Volven a recibir os agasallos que repito son a peza de sargadelos, productos do país e agasallos que nos entregaron as firmas viveirenses colaboradoras nesta mostra. Mentras tanto, imos chamando tamén o Rancho da Saudade os provincianos do Brasil.
convidados, Nava Castro, xefa secretaria xeral de Turismo da Xunta de Galicia, director do Instituto Social da Marina e representante da Deputación Provincial. Cada un co seu agasallo a cada grupo participante. Chamamos a continuación a unha parella representante de coros e danzas de Lorca, Murcia. Que se pasa en todos lados. Chamamos a unha parella do grupo Coros e Danzas de Logroño, La Rioja. Mira, sí, tiene el reloj para aquí. Tiro el reloj aquí, corro por hora. E finalmente unha parella que represente o grupo organizador ou anfitrión Vaguas da Terra de Viveiro. No vienen ahora. Perdón. Fáltanos Taiwán. Saltámoslo sin querer, verdadeiramente. Veñen agora os grupos Youth Dance Company de Taiwán. E agora sí, parellado o grupo representante de Viveiro, de Galicia, de España en esta mostra, Vaguas da Terra de Viveiro. E agora sí que imos despedirnos. Hai 2 anos rematábamos este acto coa incerteza do que podería pasar coa mostra folclórica de Viveiro. A crisis chegaron tamén ás axudas e de forma moi importante. Eso era hai 2 anos, pero aí, ano pasado, xa quedou claro que a mostra tiña que continuar como fose, axustando, axeitando, o que fora preciso, pero iba a continuar. E digamos que este ano foi un pouco o afianzamento, a demostración palpable de que a mostra nunca pode morrer. Antes decíamos, agradecemento especial ao Concello de Viveiro pola axuda incondicional de sempre, a Xunta de Galicia, departamentos diversos que colaboran para que
que isto sexa posible. Ministerio de Cultura e Educación e Deputación Provincial de Lugo, decía antes, da que moito esperamos nesta etapa que agora está comentando. En fin, gracias a todos pola colaboración, gracias ao público por estar aí, imprescindible. Nora boa vaco a esta terra e hasta o ano que ven, que temos unha cita na Praza Maior de Viveiro, a beira de estatua de Pastor Díaz, diante de todos vos, e tendo detrás de nos precisamente a cultura de todo o mundo, o folclore de todo o mundo, que é igual que decir que detrás de nos, mesmo que dentro de nos, está a vida. Gracias por todo e ata o ano que ven.